señoras e señores, son as 6:26 pasadas da tarde. Estamos no momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Chegou o momento do A Voltas co Prato. Como todos os días estamos aquí cociñando para todos vostedes que están do outro lado dos televisores. E ademais encantanos que mandedes receitas ao @ A Voltas co Prato, noso Instagram. Sempre dicimos que as receitas é cousa vosa de xente que está na casa, pero os cociñeiros, maravillosos cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Vamos, vamos. Que tal? Muy bien. Hoxe é un día especial porque hai moita xente que sabe que os luns normalmente non ven Begoña por cuestións de traballo, pero onte veu e palmou. Pa un lunes que veño tamén. Que tal? Moi ben. Con esa derrota. Bueno, xa ves. Estás fastidiada. Estou aquí, estou moi fastidiada, sí. Entraches pola porta con mala cara. Casi non durmo. Casi non durmes. Sí, faltoume pouco. E, sin embargo, fíxate o sorriso de Xulio, Eu teño sempre o mismo. Bueno. Sí, chámame inconsciente. Bueno, supoño que queredes saber que imos cociñar no día de hoxe. É algo moi de Nadal, tanto aquí como noutros lugares do mundo. Imos ver que nos trae Susana da escravitude. Chámame Susana, son da escravitude. Estou aquí para decirvos como fago eu en Navidad o pavo recheo. Por un lado, despois de limpio o pavo, fago un puré de patata, carne picada de ternera, mezclo as dúas cousas, mezclo a carne co puré de patata e tamén poño puerro, ben pochadiño, orejones, noces, piñóns e uva moscatel. E antes de cerrar, poñolle 4 ou 5 trozos de mazán asado, que aí lle añado pois 4 ou 5 ajos enteiros, zanahoria, aceite e un bo brandy. O brandy bo, o pavo vai salir, espero que vos salga tan rico como me vai salir a mí. Que lle di... Que lle di un pavo a outro? Unha pavada. No! Que lle di un pavo a outro? Non sei. Que lle di un pavo a outro da Coruña? Non sei. Neno. Malísimo, malísimo. Despois deste chiste tan lamentable de Fran Cañotas, temos pavo, que é algo moi habitual nos Estados Unidos de América, por exemplo, pero tamén aquí en Galicia, porque hai moitísimas granxas de pavos que eu non sabía. Sí. Flipas, Como vas facer o pavo? Pavo americano. Veña, xa está, por favor. Vale, xa está. Veña, eu vou facer vou usar un cuarto traseiro e vou facer un murlo recheo. Estás ben? Recheo. Un murlo recheo, si, ves estou ben. como está mal, León? Sí, está jodido. Está fastidiado. E ti, Xulio? Pois eu vou facer algo parecido, pero ca peituga. Ca peituga? Ca peituga, un roti. Un roti que é unha carne rechea. Boa... Mira, queres unha pechuga? Saco, xa. Se me das... Vas partir este bicho? Sí. Vou por unha fuente para coller a pechuga. Vale, este pavo é xigante, pero é xigantesco este pavo. É un pavo. Non é... A ver, Mima, que bicho. hai que ser ainda uns cuantos, pero podes... Con cariño, Xa, che fago con cariño. Despois se perdo é porque cortou mal. Sí, Mima. será o condimento. Que pasada. Claro, non che fai falta comprar o pavo. Non che fai falta, Que exacto. pasada como corta esta muller, Sí, é o cuitelo, O coitado non é moi alá. O coitado non é moi... Espera que te queixas ti do material que temos no programa, Faime falta un machete, telo, por non. Agora queres? temos que buscar a vida. Queres un machete? Por favor, compañeros, compañeiras, o próximo día quero un machete aquí para esta muller. Sí, veña. Vale, valeu, xa petición. Mima, pero está lo partindo. Partichille... Non teño machete, teño que buscarme a vida. Partichille as costas. E vou cociñar co contrazanco. Eso é o contrazanco. Sí, isto. Eso é o contrazanco. Sí. Acabas de dar un pouco de medo, Por qué? Home, acabas de partirlle a columna a un pavo, quitarlle as peitugas e montarlle un Cristo en 30 segundos. Porque me dixo a directora, morto, canto tardas? 30 segundos. É o que En digo 30 segundos, e se me colles a min, desfasme. E agora xa está. Mira, pai. Claro. Que bruta é, chaval. No, brutal, hai que facelo así, ala como che fai o carniceiro. Mira, eu creo que a xente da casa quedoulle bastante claro que partir pódese partir. Ainda que é moito mellor que lle pidades ao carniceiro, porque... Ou podes comprar xa solamente isto, sabes? Sí, sí. Non che vai falta máis nada. Sí, sí. Vos pedidille mellor ao carniceiro que vos mande o que vos teña que mandar, o que o corte como vos queirades, porque senón, mirad o que podedes montar. Vamos con Xulio, veña, para lá. Que Xulio mato! Impresiona, Buah, impresiona. Non sei se me impresionou máis ela ou o pavo, Eu vou utilizar unha peituga. Pero tampouco fai falta que lle pegues a peituga. Mira, quitelle o solomillo, que o solomillo é esta parte que ven aquí pegadiña, quitelle o solomillo, isto podemos facer á plancha ou como que iramos, vale?
Entón, ímos a abrir pola mitad, con cuidado de non chegar ao fondo, e ímos abrindo en libro. Eu quero abrila... Eso é abrir en libro, así de lado. En libro, eso é. Vale, non sabía. Eu pregunto se non sabía. Claro. Vale, vais abrindo todo. Isto despois queda como un libro. Claro. E iso despois é o que vas facer co roti, non? Isto é o que vou rechear. Entón, vale. mira, de dentro vou meter tociño entrefebrado, Moi ben. queixo e ciruelas. Moi ben. Vámolo cocer, Por que te ríes? porque temos unha directora moi pavera. Estaba che dicindo algo, non? Sí. Xa. Entón, mira, Xa. sal... Oi, eu creo que chegou o momento de preguntarlle á xente da casa se cociña pavo. Por favor, chamádenos, contade se cociñades pavo ou non na casa, se son máis de pita, ou mitos son máis de pita que de pavo. Claro. Eu que sei. Que nos chama a xente da casa, por favor, 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato. E recordade que todos os días, incluso no Nadal, estamos repartindo cartos, 50 euros dunha vez, 50 de outro, así que moi atentos ao programa, porque imos repartir moitos cartiños. E pavo tamén, hoxe. A Fogo ten pavos. Mira, isto é pavo, vale? Pero podemos utilizar polo. No, iso é touciño entrefebrado, que acabas Isto de é poñer. pavo, e agora puxenlle tociño entrefebrado, o queixo, e vamos a poñer unhas ciruelas. O pavo non lle gusta a todo o mundo, entón, o polo casi sempre, Xa. sí. Entón, Por que non lle gusta? Por que non lle gusta o pavo a todo o mundo? ten fama de ser máis seco. E o problema é como a que ti. Claro, no, pasalado xa estás ti. Entón, mira, ahora isto, vámoslo enrollar, Vale. con cuidado. E xa temos aí Mima. un roliño. Entón, este rolo vamos a facer ahora un caramelo con papel film, deste papel transparente, que hai nos supermercados temos que coller un que sea un pouco elástico, porque hai algúns que son un pouco rígidos. É que rompen, non? Claro, ten que Rachan ser con facilidade. elástico. Entón, mira, Entón, que isto faz? é super sencillo. Ten que estar ben estiradiño. Sí. Con isto vámoslo envolver, porque vámoslo cocer. Vale, Vámoslo cocer para ter unha especie de fiambre. E unha vez que teñamos este fiambre, ímolo deixar repousar e vámoslo trocear e planchar. Moi ben. Entón, mira, eu creo que... facemos o caramelo. Faz como un caramelo. Pero un caramelo de verdade. Vale. Eu creo que podemos chamar a convidado do día de hoxe que nos conte que impresións ten do pavo que estamos cociñando hoxe no Voltas co Prato. Que pase, por favor, Susana da Escravitude. Un aplauso para ela. Hola, Susana. Hola. Que tal, como estás? Moi ben. Non sei que vas a opinar ti do que está facendo Xulio Mato. Deste recheo, non? Co seu Estou facendo pavo. un roti, que é un rolo de carne rechea. Entón, utilicei a peituga do pavo. Ajá. Vale, entón teño. Dentro xa lle metín as ciruelas, e lle metín un poquinho de tociño entrefebrado e un poquinho de queixo. E agora isto vou no cocer durante 45 minutos, que non vai ser tal. Xa, Maxa televisiva. enfriar, para poderlo cortar. Vale. Despois vou O acompañar... sea, fiambre en frío. Un fiambre en frío, pero despois ímolo quentar. Ímolo deixar enfriar para que non sea máis fácil de cortar, para que non se nos desfaga. Que rico. Despois vamos utilizar noces, uvas pasas, orejones, un pouco de mazá, mel... Isto, Xulio, Susana, si tes unha cea de Nadal un pouco máis íntima, non? Porque o pavo así, o animal, loce máis. Se tes unha familia grande, pos o pavo inteiro. Pavo é pavo. Claro, ou un entrante, ou se sodes 2, 3 a cear, pois queda mellor así que poñer o pavo. Pero se tes moita familia, mellor facer como Begoña, non? Poñer o pavo inteiro e ala. Bueno, a min gústame esta idea, gústame. Gústache. Non ter que andar cos huesos. Eso, e aparte este é moi cómodo. É que eso tamén é o dos nenos, osos. persoas maiores que sempre se xuntan na mesma mesa, Claro. é moito máis cómodo. Moi ben, moi Xulio rico. Mato, pois Todo marchamos esto a vai a ver a cocer. Begoña. Eso a cocer, non? 45 minutos. 45 minutos. Moi ben, pois mira, mete aí a cocer. Ala. Que rico. E agora, maxia televisiva. Xa está, vamos xunta a Begoña, veña. Hola. Hola, Pasa que por tal? aquí, pasa por aquí. Pois mira, eu vou facer o contramuslo recheo, non? Entón, como temos o oso, pois vamos a desosalo. Ca parte do cuarto traseiro, a parte da espaldilla, o que fixen foi picala, deixo aí, e fagolle a parte do recheo, que é piñón, orellóns, un pouco de pimenta, un pouquiño de sal, e eso, ya outra parte. E isto, agora fagolle así. E a rechealo. Valo sacar, non? Voulle sacar, sí, voulle sacar o hueso. E iso vai asao. E isto vámoslo a asar, sí, vámoslo a cerrar con uns palillos, que é unha Sí, forma de porque- cerralo. Que rico, Pechado así con un escarbadente, pero digo eu que... Ahora sale así. Hola, como sale o oso? Sí, Mi sabe, má. sí. Non é difícil. Xe toda unha experta, non é a primeira vez É que o que... fai. No, Entón, ahora- Venga. Quieta, Susana, Susana. Xa está. Ou vai, É que tiña que ir a primeira, pero non No, foi. no.
O problema xa non é ese. Sacámoslo. O problema é que reventou E a ahora mesa xa- do programa. Bueno, solamente Non foi é pouco. coña que reventou aquí un cacho da mesa do programa, A ver se se ve, Roxana pero... con machete. Mira, Paqui, mira. Isto non se pode facer. Estás fatal da cabeza, Un aplauso para a forza de Begoña. Vale, un aplauso para a forza de Begoña. Non tiña machete, que iba a facer? Sí, hombre. Vale, pois entonces agora o que fago é o recheo. Isto oiches, Vou engadindo o recheo. oiches, a carniceira eso valeira, cho non tamén? Sí, Si home, queres. se queres, sí, eu creo que sí. Se che de confianza, sí. Non, para que o saiba a xente na casa, porque ao mellor a xente está dicindo si teño que reventar a mesa da cociña para facer o pavo de Nadal, Non, ao basta. mellor non me compensa. Pois non, tranquilos, tranquilas todas na casa que o Ahora vamos a ir cerrando. E que comerías, un ou dous? Eu, Deste un, Eres, non come eres dous. comilón? sí, sí. De Dous. feito, hoxe veño cheísmo porque comín cocido. Mira, Vale, lacón. Espectacular, Qué rico. Espectacular, sí, sí. Mira, aí vai pechalo cos escarbadentes. A ver, isto, por exemplo, pois, se non temos unha familia moi grande, pois válenos para facer eso, facer unha comida para Aprende. 2 ou 3. Como aprendes, no, Xa no, está. aprende, aprende. Ah, que aprende eu. Claro. Boa falta lle fai. Ahora vai me dar clases esta Susana tamén isto, Hai que cociñar, os homes agora están á altura das mulleres. Ou non? Moi ben. Sí, home, hai que cociñar. Ai, Susana, ti vendo É un isto? acto de cariño. Vendo isto? Dame ganas de facelo mañán. Sí? Sí. E quen crees que vai gañar? Non sei, isto pareceme máis habitual. Quizás o frío, non sei. No, bueno, O rolo... Mira, eu digo unha cousa. Podeche parecer a porque eu nunca vin como atravesaban así cos escarbadentes un pavo. Bueno, Na vamos a vida, cerrar, ahora vou no cerrar, vale? Ah, vale, que o vas coser Aí vai, tamén. vou no coser para que non se me abra. Ves? Vale, entón voulle facer así. Por que é importante Aí. que quede ben pechado? E Para que non se agora, abra? para que non se abra, claro. Que non se salga o recheo. Que non se salga o recheo. Aí. Que Claro. pena que comeches o cocido, Estou, non vas a estou probar alucinando. eso. Ai, non que va. Aí. Estou alucinando, con E isto. agora vou a cortar. Ei? Bueno. E xa o temos Que cerrado. rico eso, Susana, o que vas probar ti hoxe aquí no programa, Eu che que pedir que vayas á zona de sufridores. que Hombre, te sentes. me vou a fijar moi ben. Pero valo pasar mal, porque non podes tirar tan de cerca. Sí. Botademe algo así. Así, é un purro, vale? Sí, botad un aplauso, una- veña, un aplauso para Susana, que está con nosco na Voltas co Prato. Susana da Escravitude, cociñando con nosco. E hai alguén que quere falar con nosco, alguén que hai na casa, do outro lado do fío telefónico, a ver quen é. Hola, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Eva, Sí, Eva de Moeche, que tal? Como estás? pois moi ben. Ti, pásache como a min que estás un pouco alucinada co que estamos facendo hoxe aquí ou pa ti é normal isto? A ver, nosotros facémolo un estilo de Xulio. Ah, como fai Bueno. Xulio? Sí, moi parecido. Facedes o roti, entón? Sí, sí. Sí, sí. Pois mira, eu creo que é a primeira vez que vexo pavo, o sea, roti con pavo. Nunca o vire, Sí, sí, pero de todas maneiras, o de Begoño a mellor está moi ben tamén, porque incluso a mellor está máis xogoso. Sabes que pasa? Non sei que está facendo Bego agora. Que estás? Preparándose para metelo no forno? Estou preparando para metelo no forno, sí. E a salsiña que lle puxetes por aí abaixo, que é Isto, aceite? no, é aceite, sí, aceite. Voulle botar limón. Vale, isto leva así. Ajá. A mezcla, depois tú, cando vas facendo, xa vas aplicando o que máis te gusta. A min gustame moito as aves con limón, porque dan un toque moi boa. Ti atende, Eva, atende. No, home, claro, hai que anotar todo. Mira, caldo de polo, Vale. aceite. Ahora, poñemos aquí o muslo. Vamos poñer unhos aros de cebola, que isto xa vamos usar de guarnición, A porque van cebola. quedar riquísimos. Depois, o puerro Claro. e cenoria. Entón eu entendo, non sei se vos pasa a vos en Moeche cando cociñades tamén, o pavo ten fama de ser un bicho seco. Sí, pero aquí non vai Sí, pasar. por iso ya hai que aportar a jugosidade. Claro, por eso ela lle con bota distintas aceite, cousas. caldo, non? Para Sí, que agora chupe boto ben. limón tamén, Ah, amiga. limón e whisky. É whisky tamén. É whisky. Home, Moi ben, ai. moi ben. Aí. Oiches, en Moeche tamén lle botades whisky. Sí, algo Sidra. de licor Tamén. ten que ser. O que haga pola casa, hai que aproveitar de todo. O que sexa, non? E sidra, Claro, podese claro. cociñar con sidra, con cerveza, con viño blanco. O que Eu neste sexa. caso escollen whisky que lle, fai que a carne quede máis blandiña. Ajá. E che gusta a ti? É que che gusta a ti? No, bueno, sí, tamén. É un pouco de sidra. Vale, é un pouco de sidra. Aí está, sí. Oiches, Eva, pois eu creo que che deu tempo a anotar todo e telo clarísimo. Moi ben, moi ben. Moi ben, ou non? Hai que- Oiches, por último, quen crees que vai gañar?
A ver, hai que, cando se acabe, é cando hai que dar a opinión, non? Como a sempre. Claro, pero, claro, pero... teñen moi boa pinta os dous. Bueno, pero se ti tes algunha idea, se ti me podes dicir, pois mira, penso que vai gañar tal. A ver, eu xa digo, son moi parecidos, con distintas partes do pavo, entonces xa digo, a ver, teríamos que... Habría que catarlo aí. Probalo. Exactamente, bueno, pues habría que probar. mandamosche un bico enorme, vale? Vale, gracias. Gracias por chamar. Outra. Chao. Boas festas a todos. Boas festas para ti tamén, boas festas, que maravilla. Ti sigues ao teu? Sí, Ainda non vas ir ao forno? vou, bueno. Vas ir ou non? Si Vas podo, esperar? sí, si non, pues Vas espero. esperar. Por mentras tanto voulle contar a Galicia 4 cousiñas sobre o pavo, porque hai moitas cousas que non sabe Galicia sobre o pavo, porque esta galinácea é originaria de América e non se fixo presente nos currais galegos ata hai pouquiños anos, pero agora a cousa cambiou e temos no país máis de 300 granxas. E non é de extrañar, xa que cada día son máis valorados nos mercados. Pero aínda así, cando pensamos neles, sempre nos acordamos do Nadal. Polo visto, xa os nativos americanos comían pavo nunha celebración propia destas datas. Así que, cando chegamos a América, dixemos, bueno, vámonos copiar, veña. E copiamos esta costume, primeiro, porque é moi rico, pero tamén polo seu tamaño, moi axeitado para dar de comer a moitos convidados. Agora, en moitos países, cociñamos o pavo a noite do 24, e sí, tamén en Galicia ten os seus seguidores. Se vos queredes animar a probar, consultade unha boa receita. Ou varias, xa como que irades. Ou, máis práctico aínda, probades que fan hoxe Begoña e Xulio. Hola. Hai o Xulio, xe. No, pero eu tampouco quero abusar del, porque despois sinteste quero abusar del. discriminado, entendes? Sacache o roti xa? Sí, mira, saquei o roti. Vale. Pasaron 45 Pasaron minutos de 45 televisión. minutos e outra media hora fora para que enfríe. Para que enfriara, vale? Vale. Entón, como ves, xa está aquí o monumento ao pavo perfectamente. O monumento ao pavo, vale. Quería recordarlle á xente da casa que levaba o roti. Mira. Levaba o pavo, A panceta entrefebrada. Touciño entrefebrado. O touciño entrefebrado, perdón. sí, As ciruelas pasas e queixo. E queixo. En este caso foi un San Simón, para moi darlle ben. un toquiño. Ese tal. toque afumado, non? Vale, e agora vou facer unha guarnición que vai servir de guarnición e de salsa. Touciño, queixo, Ciruelas, ciruelas, pavo, nada máis. E sal, touciño, queixo e cirolas, non? Sí. Ameixas. Vale. ameixas. Pois veña, por 50 euros, que tres cousas levaba o roti de que- Xulio Mato? Que difícil, non? Esta chunga, Sí, está Estes son complicada. 50 euros premium. Sí, Son esta tiene que 50 ser euros. tiene que ser 75. No, son 50, Xulio, son 50, son 50. Bueno, Touciño, touciño queixo e ameixas. e ameixas. Moi ben, moi ben. Chamade ao Voltas co Prata se queredes gañar 50 euriños, 664 483 419. E agora fálame da salsa. E agora sí. teño Oh, queimaches, mazá e manteiga. Joder, vai estar delicado. un pouco, Va. un pouco só. Y como veña unha guerra, que era dos primeiros, Bueno, home, eu escapo correndo. Bueno, mira, a mazá. As noces que as teño aquí con brandy e vámolas escurrir, porque o brandy vamos a botar despois. Vale. Para que hidraten un pouquiño. Isto ten Vale. moi boa pinta, Xulio. E aquí temos agora outros froitos secos que son as pasas, Vale, algo de ciruela, todos hidratados tamén. Estes en viño 12, sí. vale? Estes estiveron un par de oriñas solo, antes. Na máis. Sí, simplemente para que coñan. Son todo ameixas, o sea... No, hai ameixas, hai orejones, que son vale. os albaricoques, Perfecto, sí, sí. e uvas pasas. Vale. Cheira moitísimo o viño doce, sí. Sí, verdad? Vale, Entón, iso ahora todo esto agora vámolo- voltiñas. Vámolo deixar que se cociñe un pouquiño. A ver, é unha salsa acompañamento moi de Nadal, vale? Vai nos Maravilla. servir de guarnición e vai nos servir de Maravilla. salsa para axudarlle ao seca que suele ser a peituga. Sabes o que falábamos antes do sego Eso. que é o pavo? Sabes o que me parece que é fácil de facer? Home, isto é moi Que non é sinxelo. complicada, Claro, sabes? isto se te pos, hasta lle das unha sorpresa na casa, tío, fin de semana. Moi ben, pois vamos con Bego porque creo que quer ir ao forno, Begoña. Pois veña. Veña, vamos con Begoña. Begoña Vázquez. Muy bien. Queres ir ao forniño? Quero ir. Pois veña. Tempo e temperatura. Espera. Dime que queres o pavo de son. Quero pavo. Queres o pavo? No, me hoxe hai que poñer o pavo. Aí está, o pavo, vale, perfecto. Tempo e temperatura, veña. Vale, moi ben. 180 grados, 160, dependendo do forno, máis ou menos unha hora e 20, hora e media. Non Vale. temos unha hora e 20 nin unha hora e media, pero imos facer máxia televisiva 180 grados, hora e 20, hora e media. Sí. Mais ou menos. Vale, pois, que che queda E agora? agora estou facendo, dixenche que iba a facer un pavo americano. Pavo Americano. americano.
Pois vou facer unha salsiña de arandos. Vale. Que ali pois é a típica, non? A que se ve nas películas. Sí, sí. Pois vamos usar arando que estaba deshidratado. Ves que xa boteino fai 5 minutos, Sí, xa está está casi hidratado. abrandando, sí. Xa está abrandando. Pero vamos Pero usar que lle botaches para que... Auga. Auga, na máis, Auga, non? Auga, sí. vale. un pouquiño de auga para que se vaya hidratando, porque queremos que nos dé esa textura do arándano que está deshidratado. Estes son normais. en fresco. Sí. Sí. Bueno, este ten que haber moitísima xente en Nova York, por aí, ou na América en xeral, que hai moitísimos galegos e galegas por ali. O galego emigrado seguramente, sí. Os que nos están vendo pola canle internacional están dicindo, mira, xe esta receita que vou facer. Que vou facer? Que vou facer en Nadal, Así que lles mandamos un bico. Saúdos desde o país de orixe, que estamos aquí encantados de tervos do outro lado da pantalla. Encántanos que nos vexades e que nos avisedes sempre polas redes sociais. É un placer, de verdad. Dalle. Azucre moreno vamos usar e coñá. Aí, unha pouca. Ti botaches de coñá, botaches de todo, Oxe. Botelle coñá. Sidra. Porque o pavo requireo. Claro, pincho. Valle ben, valle ben. Claro. Non vai a ser. Ti este Nadal estás a tope co alcohol para cociñar, De que te ríes? Deu unha risa ahora. E caldo de carne, vale? Caldo de carne. Caldo de carne pos arandos? Sí. Aí. E deixamos que se cociñe ben. Moita comida de empresa, supoño, non? Que fixeche xa, non? Sí, chegou nos ben. Moito traballo, non? Sí, chegou. Moitos chupitos ao final de poñer, non? Sí. Sí. A xente bebe moito chupito, Gusta moito o licor café, as ervas. Crema de... Mais licor café ervas, na miña zona licor café ervas. Non sei a xente que está na casa que quere gañar 50 euros, de que será no Nadal? Que será o que lle gusta a Marisol da Coruña, sabes ou non? Cañotas, teléfono. Vamos a preguntar. A ver, Marisol, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Marisol, o teu chupito por excelencia cal é? Pois... o chupito. Non és de tomar polo Nadal, na data especial, quer decir, chupito de ervas. De que? Un pouco de champán. De licor café. Ves. De licor café, vale. Como esta, que és de licor café. A min gustame, sí, o licor café. A ti gusta. E a ti tamén. Bueno, non lle fajo feo ningún. Pero mira, o importante é que Marisol chamaba porque quería gañar 50 euriños. Era a pregunta de Xulio Mato. Xulio, vamos a facer a pregunta, veña. Sí. Que leva, isto que está abrindo agora mesmo o noso querido Xulio, que leva no recheo, Marisol, por 50 euriños? Leva bacon, queso e ciruelas negras. Moi ben, vale. 50 euriños. Moitas gracias. Esta era complicada, era das difíciles, Sí. Moi fácil. Moi fácil, dixo. Viches, moi ben. Oiches, Marisol, vendo que estás vendo hoxe na tele, ti quen pensas que vai gañar? Os dous están moi ben, é moi rico todo, pero moi original o de Julio. Eres original, tío. Sí, ves? Sí. Eso dixo Orfeos. Bueno, a ver, eu que sei. Marisol acabo de dicir, eu creo que por ben, non, Marisol? Sí, eu tomo yo por ben, gracias, Foi por Marisol. ben. Bueno, Marisol, tens que vir un día por aquí, vale? Sí, cando queirades. Nós encantados de que veñas. Un bico xigantesco, pasa boas festas pola Coruña. Igualmente, moitas gracias. Veña, chao. Chao, bico. Chao. Adiós, buenas tardes, chao. Ai, Bueno, pues Xulio Manto. mira os roliños. Como queda o roliño, non? Que estiveche recheando. Queda chulo. Queda bonito, non? Queda chulo, sí. O sea, para a presentación mola tamén, Claro, non? queda moi bonito, sí. Porque ti ahora dices a alguén, non, é pavo, e non o cree. Sí. A mellor dicho, que Sí, va, que que vai cree. ser pavo isto, sí. Non van creer, sí, hombre, sí. Mira, Bueno. e ahora esto, Sí. un pouquiño de manteiga tamén. Manteiga para todo tamén. con Manteiga para esto, porque non topaba o aceite, e dixe, va, pois vou usar a manteiga. Vale. Mira. Entón, ahora Ui, isto queimas, No, dalle, que ten que estar quente. Vale. E vámolo La. Que estilo, A ver se me vas a abrir os roliños. Non, recende moito. Vou ir preguntar ao público porque eu creo que o público vai alucinar con as receitas que estamos facendo hoxe. Vamos ver que nos di o público do Volta co prato do día de hoxe. É a primeira que lle teño que preguntar é a nosa querida convidada, Susana, da escravitude en Padrón. Dime. Susana, que? Como estás vendo o asunto? Genial. Ben? Sí. Sí. Os dous, vamos, maravillosos. Eu quedei sorprendido ca señora de Moeche que dixo que na súa casa facían o roti. Fíjate. Ves? Ou na escravitud non? No. Non. Nos recheo de toda a vida. De recheo como sempre, non? Sí. E cal é o outro prato así que facedes por excelencia en Nadal? Non tedes máis? Mira, facemos un
que se chaman carnavalescas. Como? Sí. Carnavalescas na vida, Na vida, é que é? Unha filloa rechea de queixo, membrelo e noces. Como? Sí, Queixo, marmelo e noces. sí, eso facíase na miña casa antiguamente cando non había turrón. Eu prefiro iso 1000 veces antes que o turrón, Pois Tamén eso, che digo, tómase en quente, moi churruscadiña, está riquísima. Mi má. Oiches, non che sobrará un sitio en Nadal na casa? Sí, hombre, Sí, sí. un sitio, inda que sea para o café. Tampouco teño que ir o sea, non pido ir a Nadal, pero o café... Un sitio adátase a calquera mesa. Nós encantados de pasar por ali. Un aplauso que temos hoxe a moita xente da escravitude con nós. Un aplauso para eles. Moitas grazas por vir. Soaba o pavo é o forno de Begoña. A ver, Begoña, veña, vamos. Vamos allá. Hai que sacar do forno o pavo. Que tiña que pasar canto? Hora? Pois 1 hora e 20, 1 hora e media. Hora e 20, hora e media. 180 grados, fixemos maxia televisiva así. Pa! E xa está. Veña. Ei, que se vai. Ei que se vai. Abre eso, suave eso. Aí está. Mima, Begoña. Vámoslo poñer de pé. Mima, Begoña, como cheira, como recende, que ben quedou aí. Que curioso, ademais, é o dos escarbadentes. Sí, porque isto se non tes, hai veces que se pode coser, pero se non tes para coser, por mira, é Como unha reduciron fórmula. as cebolas, as verduras sí. todas, que ben quedou a pataca, o sea, a guarnición. Queda máis xugoso. Dios, como recende a guarnición, a pasada. Sí. Sí. Oi, E agora mollámolo un pouquiño, ca salsiña así. bueno, para hidratalo. Para hidratalo máis. Hai que hidratalo. Sí, mira como E así vou emplatando, mira, a guarnición como tapeino co papel de aluminio, Vale. pois non se queda dourada, nin se queima, nin nada. Oiches, e isto ia acompañado ca salsa de De arándanos, que vas levar neste prato, non? neste prato. Pregunta de concurso, veña, por 50 euros. Quen usa arandos na súa receita? 664-4834, un novo teléfono da Voltas co Prato. Quen usa arandos na súa receita? Begoña. Sí, non? Sí, son eu. Seguro, non? Casi seguro que sí. 50 euros en xogo, por favor, chamada a Voltas co Prato. Marcho, non quero molestar. Xulio. E xa estou co meu Me... emplatado. Ca... Bueno, Como te gusta, Gana? estou flipando. Estou alucinando. Mira, sabes o que está dicindo a xente que escoiteu aí? Que son Que? platos de festa, os dous. Claro que son Además, platos de platos festa. de festa. Son de... Eu só estou escoitando, no público estou escoitando. Cuidado. Cuidado. Pois mira, aí o tes. O roti, Buah. ca guarnición de festa, porque o roti sí que nos sirve para calquera día do ano. Isto... Claro, isto, pos nenos, sobre todo, meténdolle xamón e queixo, meténdolle o touciño, meténdolle o que sea. Quer dicir, é algo moi de festa, pero podémoslo facer calquer día do ano. Claro, pero ahora, meténdolle esta guarnición máis navideña, pois temos un prato chulo. Pois veña, chegou o momento. Por favor, Susana, levántate, camiña cara a nós e vamos probar no Voltas co Prato. Un aplauso para ela que está hoxe con nós. Ven por aquí. Ai, que nervios, que tensión. Ponte aquí, por favor. Ponte aquí. Aquí. Estás lista? Sí, hombre. Sí. Estás preparada? Pois mira, aí tes Que pinta. o roti de Xulio Mato e aí tes o contra que era? O muslo recheo de Begoña. Bueno, que pois, pintaza. sen presa pero sen pausa. Tes que ir probando os dous mentras eu reparto cartiños. A ver. Ai, Dios está mío, esto? que tensión, Xa fixen a digestión do cocido, Sí. Sí, ti e logo... Hola, Fina, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Falamos con xente das Pontes ou non? Sí, Bueno, contanos, Fina, por 50 euriños, quen usa arandos na súa receita? a señora, que non sei como se chama. Como que non sabes, Fina? Como que non sabes? Como que non sabes, Fina? Pois Só tes agora que non me aprender... sale o nome. Só tes que aprender os nomes dos cociñeiros. Xa non che dixo do presentador. Pero os dos cociñeiros... De Julio Beatriz. No! A ver, mira, eres boa señora, caíchesme ben. Vouche dicir eu o nome. Begoña. Begoña. Begoña, 50 euros que van para as Pontes. Ai, mi madriña, Pero a próxima vez que chames tens que sabelo, Ben. Vale. Vou estudiar. Bueno, veña, un biquiño grande, vale? Vale. Veña, chao. Dios mío. Chao. Susana, vexote disfrutando moito, pero o programa acaba. Así que, despois destas dúas maravillas, destas dúas cousas ricas, Susana de escravitude, ti traja, Quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? A miña colega.
Begoña! Moi ben, Begoña! Estuvo difícil, non? Imagino. Moi rico, Estaban ricos, sí. os dous. Gustaron? Sí, pero quizás máis este. Bueno, pues mira, era a túa elección. Moitísimas gracias por vir. Os dous moi ricos. Moitísimas gracias por vir. A vos. Foi un placer terte aquí. Vémonos na próxima. Igualmente, gracias. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Quedan agora coa actualidade de Hora Galega. Pero mañán, máis a voltas co prato, máis que en anda aí. Chao. Ata mañán.